Seguimos no Faladoiro xe na compañía de Arturo Maneiro, de Suso Veiga e de Jano Leis. Temos que falar hoxe do debate do Estado da Nación, onde se votaban as propostas de resolución presentadas polos grupos. Por destacar algo, pois a división que existe en torno ao debate soberanista catalán. Votáronse ata 5 propostas diferentes, a única que saiu adiante naturalmente foi a do Partido Popular, en contra da secesión e de calquera consulta que poida ser ilegal. Pero, bueno, eu quería pedirvos un balance do que foi este debate, estes 2 días de debate, de diagnóstico da situación, de propostas para mellorar as cousas. Serve para algo? Interesalles aos cidadáns? Cambia algo a realidade? E tamén a pregunta de sempre, quen estivo mellor, Rajoy ou Rubalcaba? Isto é o inevitable. Jano Leis, por exemplo, por empezar, me da igual, por calquera, pero... Te quedas moi pensativo, entón xa me deixas a mí. O que estuve mellor foi eu que non o vi. Pois, vamos a ver, eu creo que xa que falamos de singularidades, eu creo que este debate parlamentario ten unha singularidade posiblemente no parlamentarismo, polo menos parlamentarismo europeo, ou parlamentarismo occidental, e é que por primeira vez un presidente dun goberno decreta que unha crisis ha terminado. E isto é o primeiro que teria que decir, non? Me parece absolutamente singular. Hombre, eu creo que o debate aínda risco mellor de caer nunha certa banalización da cuestión filosófica, pois foi un debate de Platón contra Aristóteles, non? El idealismo platónico representado polo presidente do goberno, Mariano Rajoy, e logo, pois, a realidade da razón, da realidade do día a día, da realidade cotidiana, non? Totalmente divorciada do panorama que nos pinta o señor Rajoy, non? A min, ás veces, de verdade, recordoume o presidente do goberno como Pepisberg, bienvenido Mr. Marshall, cando sale o alcalde ao balcón e decía aquelo, como presidente que soy e lo que os debo tal, digo que la crisis ha terminado. Hombre, creo que por parte do presidente é certo que ten que cumplir un papel lóxicamente de un presidente de transmitir optimismo a ciudadanía. Unha cousa é transmitir optimismo, pero ten que facelo con credibilidade. Entón, debuxar este panorama tan optimista de cal é a situación do país, a mí me parece que é certo modo unha provocación. E ademais que eso creo que o único que falla é contribuir, ao todo o contrario ao optimismo, contribuir ao pesimismo. E tamén é certo que, eu digo, sin un tipo de, creo que non risco de ser sectario, me parece que por primeira vez hai unha intervención magnífica de Rubalcaba, donde falla contraposición doutra realidade do país e donde se poñen en valor no Parlamento, polo conxunto da oposición, pero especialmente por Rubalcaba, pois o millón porque tuvo máis tempo, ten máis tempo como líder da oposición para falar, donde falou da outra realidade do país. De momento é o que teño que decir, a mí me parece que, bueno, idealizar en exceso me parece que é un gravísimo erro, e ao final o que queda unha evidencia que estamos ante o que dixo xa no seu momento o señor Almunia, que ao final a sensación que un ten de falta de liderazgo e de un goberno sen rumbo, de un goberno sen proxecto. E a Rubalcaba víchelo ben, con forza, non? Vehemente, enérxico... A máis, dixeno en algún momento, creo que outro día Rubalcaba evidencioso como que un político de enorme talla, independentemente de que é un político que podemos considerar amortizado políticamente, de enorme talla política. O mellor non, a ver que pasa, porque hai unhas primarias aí, non? Creo que posiblemente o mellor este amortizado. A política ás veces é injusta e a realidade moitas veces é injusta cos políticos. Bueno, non quería ser sectario, Suso seguro que non vai a ser, falando de Rubalcaba, quero ver se concorda contigo. Eu leín hoxe unha páxina que publicaba o Correo Galego a respecto do debate, non publicaba unha, publicaba varias, pero nunha delas entrevistaba a, non sei, 9 persoas da rúa, evidentemente son 9, non son 9.000, prácticamente era unánime nesas 9 persoas unha opinión que viña a decir os políticos, con esta expresión que se fala, pois están nas nubes e non pisan a terra e non saben que os problemas que temos. Non lle preguntaban se vira o debate, o mellor resulta que desas 9 igual a maior parte non as viron. Que, por certo, eso sería un dato moi importante ao meu ver, que nivel de audiencia tivo, eu non o coñezo, o mellor xa se coñece, que nivel de audiencia tivo o debate. Mañá verán quisa do CIS. Digo porque non vai a ser que haxa,
probablemente ocurra así, un nivel de audiencia inferior, isto non quere decir nada para o programa, o que tivo outro día o programa famoso de Jordi Évole, de 5 millóns, un programa singular e un tanto, digamos, raro. Non che Pero, gustou logo? non entrou ahora neso. Vale, No, vale. a mí non me desagradou. Pero en todo caso, que tivera menos audiencia que ese programa, pois sería todo un síntoma preocupante, digamos, da capacidade de atracción que ten hoxe a, digamos, os representantes políticos no Parlamento. Eu, nese sentido, titularía o resume nada novo non baixo o sol, sino baixo as luces de neón do Congreso dos Diputados. Eu vin, tende a concentrarse o debate finalmente no presidente do goberno e no líder da principal forza da oposición. Isto é unha convención, a mí non me gusta, pero bueno, é o que habitualmente hai. Eu creo que os dous estiveron, ao meu ver, nunha atitude defensiva, pensando, sobre todo, en conservar unha parte dos seus electores, conscientes os dous de que están perdendo votantes, os inquéritos están aí, en niveis notáveis, ambos. E entón foron mensaxes dirixidas, moi dirixidas ao sector do seu elector respectivo, no caso do señor Rajoy, dicíndolles hasta a exageración, isto vai ben, pasamos un momento moi malo, pero ahora vai, agora empeza un novo partido, perdónese o símil futbolístico, cando xa veremos se empezou un novo partido ou seguimos cas consecuencias do anterior, e no caso do señor Rubalcaba, pois, por así decirlo, tratando de congraciarse con un sector do seu electorado que todo parece indicar que o vai abandonar, ou que o pode abandonar o Partido Socialista para votar a opcións situadas máis á súa esquerda. E saiu o Rubalcaba máis de esquerdas nominalmente que coñecimos nos últimos meses. Claro, con un problema. O problema que ten Rubalcaba é que ten un flanco moi evidente en relación a Rajoy, que foi o que utilizou Rajoy, e é, mire vostede, repaso a política que fixo durante varios anos no goberno do señor Zapatero, e entón non me veña vostede a dar ningún tipo de lección nesa materia. Pero ese é un mecanismo defensivo de Rajoy, cando os dous poderían optar por outra línea, que non optaron, porque coincidindo como coinciden bastante nas recetas económicas, porque son as mismas que se dinden de a troika comunitaria, coincidindo como coinciden bastante, e hoxe en día en Alemania non perdamos de vista que hai un goberno de coalición entre a señora Merkel e o Partido Socialdemócrata Alemán. Sin embargo, un espectador normal di, levanse a matar. Claro, por qué? Porque os dous están exagerando a súa posición como consecuencia do que dixen antes, porque están tratando de satisfacer a ese electorado que lles queda e que teñen medo de seguir perdendo. Este é o meu diagnóstico. A ver, Arturo, ti concordas con algún nalgo? No, é que eu, desde o punto de vista tamén televisivo, me gustaría falar, porque evidentemente me parece que un debate deste tipo ten unha finalidade televisiva, quer decir, é unha posta en escena. Creo que moito máis importante, moito máis efectivo, moito máis real as comisións, digo, os plenos de control ao goberno que son máis periódicos e habituales. Eso é moito máis. Isto é unha cuestión instantánea nuns días, nun momento determinado, no cual se escenifican unha serie de posturas de cada un dos bandos, pero que probablemente, estou seguro, que todo o que dixo Rubalcaba e todo o que dixo Mariano Rajoy e outros líderes parlamentarios o estiveron dicindo durante todo un mes anteriormente, durante 2 meses, o estiveron dicindo nos medios de comunicación, en rodas de prensa, é dicir, que non existe nada novo, o único que fai se concentra nunha sesión chamada de Estado da Nación, que eu, desde o punto de vista eficaz, non lle vexo ninguna eficacia. Me parece que non ten ninguna clara razón de ser, porque o importante é a persistencia do control do goberno, semana a semana, pregunta tras pregunta, insistencia, porque o demais é decir nun momento determinado o que pasa. Con respecto ás audiencias, non é un programa de audiencias, é imposible que ningún ciudadano poida escoitar, a non ser que teña moito interés no seu, diríamos, líder. O mellor, os do Partido Popular escoitarán a maioría a Rajoy con moito interés, os do PSOE con moito interés a Rubalcaba, pero o resto non é imposible seguir un programa que dura todo o día.
Hai momentos nos que haberá máis audiencia que outros. Estes programas, onde teñen máis, diríamos, eficacia na opinión pública? Xustamente nos medios que falan do que pasou. Entón, todos os reflexos que aparecen nos informativos, nos periódicos, nas radios, entón, todo eso está falando do que sucedeu ali, eso ten moita máis eficacia que o propio feito. Por lo tanto, que non lle vexo moito interés desde o punto de vista político e de resolver os problemas do país. Pero terás unha idea de quen estivo máis acertado? Non, porque recoñezo aquí públicamente que non escoitei máis que un ratiño cada un. Por lo tanto, eu non estou capacitado, nin teño datos para poder decir quen estivo máis acertado. E que Arturo hai tempo... Creo que é imposible, cando preguntas no público, quen estivo... Vostede o veu, que era o que dicíamos. Pois se non o veu, non podes saber. Arturo hai tempo que está aboado a política do fin da historia de Fukuyama, onde di que non hai xa diferencia entre esquerda e dereita. Sí ou non? Entonces xa cree que este tipo de debates non sirven absolutamente para nada. Pois eu creo que... Mira, creo que dos debates últimos que se están no país, o de onte, creo que é onde mellor se escenificou dúas visións da realidade de España. A visión do presidente do goberno e a visión da oposición, e neste caso, polas razóns que antes tamén salientaba Suso, bueno, polo esquema bipartidista, pois expresadas por Rubalcaba. Hai unha contraposición clara. Rubalcaba trasladou ali os problemas reais do país e Mariano Rajoy pois fixo unha descripción idealizada e fantasiosa do país. E é máis, para min, preocupante, que diante dos grandes retos, dos grandes desafíos que ten planteado este país, xa non falo ni siquiera das crises, porque eu preferiría falar das crises en plural, da crise económica, da crise política, da crise social, da crise cultural, das crises. Pois a mí o que me preocupa é que temas, que nestes desafíos que están aí planteados, como pode ser, por exemplo, o desarme de ETA, como pode ser o tema da cuestión catalana, e que por parte do goberno non somente non hai resposta, e hoxe o vimos en canto ás votacións que se produciron, vimos o que se produciu, non hai resposta por parte do goberno máis que política do avestruz de meter a cabeza debaixo do burato e non decir absolutamente nada máis que discursos vacos. E é máis, e termino, e hai unha cuestión. A mí me gustaría escoitar os tertulianos conservadores e gustaríame escoitar os que pensan en clave conservadora que dirían hoxe da política de rodillo aplicado hoxe polo Partido Popular, porque prácticamente todas as propostas que se fixeron, as aprobadas son prácticamente todas do Partido Popular. E prácticamente non se entendeu, salvo 3 ou 4 cousas, de Coalición Canaria, me parece, de UPN, o resto das forzas políticas. Esa política de rodillo. Nun momento que, efectivamente, hai unha maioría parlamentaria, pero creo que nun momento onde creo que a oposición, e falo da oposición xa en plural, supoño que terá algo que decir e algo que aportar. Vamos o muro con que se atopa por parte das posicións do Partido Popular, me parece neste momento unha grave irresponsabilidade. Unha grave irresponsabilidade. Apreciacións políticas que poden ser esas ou absolutamente contrarias, que desde o punto de vista político se pode ver eso, o contrario é facer as valoracións que se quede do punto de vista político. O do rodillo é a maioría absoluta, que un goberno e un grupo parlamentario ten maioría absoluta, que non lle gusta moito as minorías, pero que o povo español lle deu ao goberno, ao grupo popular ter a maioría absoluta, pero o que non pode facer é non exercela, porque entonces está defraudando ao povo español que lle deu unha maioría absoluta. Non exercer a maioría absoluta, non exercer o goberno, que decir que non se teñan, que non se abra un diálogo e que non se teña en conta ninguna das propostas planteadas polo partido político. Para as cousas importantes, o paro, como crear empleo, tal. Ora, falar, centrar todo o debate nacional en Cataluña e desarme de ETA me parece que non é lóxico. Lóxico é preocuparse das cousas que están preocupando. De todo tipo, hasta de la lei del aborto. Hai propostas hasta da lei de aborto que... De todas maneiras, eu creo que, efectivamente, este debate foi centrado polo presidente do goberno, que en todos este tipo de debates que marca un pouco os temas principais que quere el expresar, foi centrado deliberadamente nas cuestións económicas. Porque, bueno, por moitas razóns, entre outras cousas, porque eu creo que son conscientes de que aí se pode xogar o resultado das vindeiras eleccións e porque, bueno,
conecta aí sí con unha preocupación da cidadanía, que maioritariamente eu tamén estou de acordo que hoxe pivota sobre a situación o mal que está pasando a xente que está no desemprego ou que gaña menos cartos ou que ten un futuro moito máis incerto que no pasado. E nese sentido, eu en cambio o que voto de menos, o que votei de menos neste debate é que cambiara o punto de enfoque do mesmo. En vez de partir de que hai moita xente que o está pasando mal e que hai tamén un número máis elevado que no pasado que desconfía profundamente da xente que está no Congreso dos Diputados, en xeral, non só do goberno, tamén de outra, digamos, por exemplo, do principal partido da oposición, que se debía de adoptar outra forma de dirixirse, outra forma de abordar os problemas, digamos, con menos soberbia, por exemplo, con máis recoñecemento... Pero é que aí, claro, se está falando de soberbia, eu non vi nin soberbia, nin excesivo optimismo, nin ningún... Tú podes ver soberbia cando dis vos non pintades nada, eu sei o que hai que facer. Divides o mundo un pouco en blanco e negro, igual, até agora estábamos nunha noite negra e agora estamos vendo amanecer desde que nós estamos no goberno. Bueno, creo que é un exceso. Igual que fora un exceso no pasado... Pero que iso non se dixo, nin se fala así. Non se fala... É que non se di así. Non se di así. Oye, hai moito aínda que conseguir. Estamos dando un primeiro paso, pero temos moito que traballar. É dicir, no, vostede está dicindo que... A frase destacada por todos os medios, que efectivamente ti dixeches moi atinadamente que a xente percibe ou recibe o debate a través de distintas vías, do reflexo, e así se informa, pero a frase destacada es: se acabó la crisis. Se acabó la crisis, la frase destacada de que Rajoy. Pode ser perfectamente mentira. Claro, que non se acabó. Escrita así pode ser crisis. perfectamente mentira. Supoño que sintetizaría. Ten un antes e un despois. Entón, o antes e o despois encuadra. Pero esa é a mensaxe que se pretende trasladar. Se acabou la crisis. Propoño vos falar de outra crise, se vos parece, porque sei que nos queda aínda cousas que comentar do debate, pero temos pouco tempo, e hai unha crise que eu quixera comentar con vos, a crise de Anova, a formación de Xosé Manuel Beiras, que se facía máis evidente despois desa votación do domingo na que se decidía por 11 votos de diferenza acudir ás eleccións europeas na compañía da Esquerda Federal, de Esquerda Unida. Bueno, aí houve 10 demisións o día seguinte do chamado sector oficialista, un pouco a xente que acompañou a Beiras en momentos moi complicados. Queríamos pedir unha impresión, non, de como están as cousas en Anova, como poden rematar, porque di Beiras que non está en risco nin Anova nin Ague. Non sei se vos tamén o tedes así tan claro. Brevemente, que temos pouco tempo. A ver, quen empeza? Arturo, sí. Bueno, eu neste tema sempre dixen que para min todo o tema de Age a Anova me parece que é unha mezcla explosiva, é dicir, que é unha concentración de intereses extraños que surxe por reacción a outra cousa que non lles gusta, e eso sempre vai a ser explosivo. Non entendo, realmente non entendo que se poida ir unha forza nacionalista galega con unha forza como Izquierda Unida, nin como van a repartirse os escanos, porque estamos falando dunha circunscripción de toda España. Non hai posibilidade de presentar unha candidatura aquí que só sexa para aquí e o resto para o resto de España, ou se fai unha propia de Age en Galicia. Entón, non sei que tipo de repartos poden ter, nin se vai a ter un parlamentario. Eu creo que se meteron nunha liorta que o lóxico sería que houvese o que se estaba propoñendo desde outros lados. Dicir, se aquí existen unhas forzas nacionalistas de esquerdas, pois que fagan unha candidatura galega propia. Pois debía de ser moi difícil porque foi imposible, efectivamente. Porque hai moito apasionamento nesas posturas, e polo tanto, igual Martiño se vai pa aquí, logo volve, logo Beiras intenta, logo se llevan 10, que aí se está funcionando moito por reacción moi visceral nese sentido. A ver os demais. Vamos a ver, é que eu creo que o problema da Nova é un problema de proxecto político. E de proxecto político da Nova e de Esquerda Unida. Pues tamén hai que decirlo, porque claro, que Esquerda Unida, que é Esquerda Unida? Que proxecto político ten Esquerda Unida? Un proxecto político que en Andalucía é goberno, que en Cataluña xoga soberanista, que en Extremadura apoia o PP e que o permite o goberno do PP e que en Galicia pois xoga o que xoga, por un lado. Por outro lado, a Nova. Claro, a mí me gustaría saber cal é o proxecto político da Nova. Cal é o espacio político de Anova?
eu descoñezo, o único que sei é que existen persoas concretas e hai unhas siglas que se chaman Anova, pero o que descoñezo cal é o proxecto destes partidos. Lóxicamente estes partidos que xogan un pouquiño xogan a sanguesuga, a sanguijuela, é dicir, a estar e a xogar ao oportunismo político e a esa indefinición política e ideolóxica, carentes, polo tanto, de proxectos de goberno, que é o que se lle debe de exixir a un partido político, pois, lóxicamente, teñen suficientes contradicións internas para que, en calquera momento, isto termine convulsionando. E, como decías ti moi ben, o natural dun partido que se supón que nacionalista, o natural é converxer con forzas nacionalistas. Non ten ningún sentido converxer con un partido, bueno, que non sei ni siquiera se é de estructura federal, porque cando se di isto da izquierda federal, gustaríame discutirlo. Lóxicamente ten que haber contradicións que, desde o meu punto de vista, non son fáciles de resolver, e que son crises que se van a estar producindo ata que chegará un momento que se producirá, pois non sei, o estoupido final. Pero, bueno, en principio, incluso, teria que decirlo, me parece que non é serio, isto é unha especie de produto de la modernidade líquida de Bauman, de movimentos efímeros que terminan logo disolvéndose e diluíndose. A ver, bueno, Suso. Eu móvome entre dúas consideracións que son aparentemente contradictorias, pero creo que non o son. En primeiro lugar, así con carácter xeral, eu son dos que creo que é posível combinar a diverxencia coa unidade nunha plataforma político-electoral. É posível. Depende, basicamente, de como actúen as persoas encargadas de xestionar esas diferencias. Depende moito deso, porque tense coñecido experimentos ou experiencias históricas donde xente moi diversa ten coincidido, non no mesmo partido, pero sí unha plataforma, durante un tempo, sin problemas, armónicamente, digamos, dentro da diversidade, e tense registrado experiencias de acabar como Rosario da Aurora, sin ninguna dúbida. E sempre rematamos no factor humano, depende como actuaran os dirixentes políticos do momento. Móvome entre eso e unha consideración que aí, curiosamente, a pesar das nosas diverxencias noutros temas, podo coincidir con Arturo. Eu creo, a mí me gustaría que nestas eleccións europeas houbera unha certa materialización dun encontro entre forzas nacionalistas que no seu momento coincidiron no interior do BNG e que hai agora 2 anos emprenderon camiños diferentes. Que podría ser unha boa ocasión as eleccións europeas para, digamos, restaurar unha parte das feridas abertas naquela ocasión. Lamentablemente non é así, e unha desas partes, que é a Nova, protagoniza no interior da Nova, non tanto con Esquerda Unida, no interior da Nova unha diverxencia tan aparentemente relevante que se sustancia mediante unha consulta que estaba cargada polo demo, porque foron 11 votos. Imaginémonos que eses 11 votos foran en sentido contrario e que Xosé Manuel Beiras perdera nesa consulta por 11 votos. Tería unha situación moi delicada, nada menos que unha persoa que foi decisiva, na miña opinión, no éxito da fórmula electoral das últimas eleccións ao Parlamento Galego por parte de Ague. Eu, digamos, dende fora, vexo que a maneira de xestionar esta diferencia interna en Anova non me acaba de convencer, o sea, creo que hai unha diferencia, pero creo que se conduciu de tal forma esa diferencia que, ao final, a veces resulta peor o remedio que a enfermedade. É dicir, eu abogo pola máxima participación na toma de decisións, pero eso non está rifado coa conveniencia de buscar consensos no interior das organizacións políticas. O sea, cuidado, eu defendo o principio incluso do voto, da opinión das persoas que están nun partido, pero tamén ao mesmo tempo creo que a democracia non é só eso. A democracia tamén é buscar consensos dentro das propias organizacións políticas, porque a veces, senón, unha división, un estoupido nunha organización política pode ser un mal maior que o contrario, non?
Algún titular que quede para pechar, titulares? No, que quedou moi dividido este panorama dentro de Anova e, polo tanto, creo que van a ter traballos bastante considerables. Eu non entendo moito como van a traballar os que non están de acordo coa fórmula que triunfou a hora de recabar votos para eu creo que non van a traballar, que si que eso supón que a metade da túa organización se vai a quedar un poquinho marxe, non? Me gustaría decir neste caso que eu estou convencido que se o Bloque sigue mantendo o seu plantexamento, todo este experimento de Anova volverán a ir integrándose pouco a pouco no Bloque co tempo, con circunstancias, porque é un experimento tan pouco natural que creo que ao final irán volvendo o seu rego, que se di, non? Vos concordades rapidamente que pechamos, É complicado porque de novo atopámonos cos problemas do factor humano, non? Digamos, o problema non é moitas veces as ideas son importantes, pero as persoas tamén son moi relevantes. Eso é o que pasa é que os factores humanos teñen tanta decaducidade e as forzas políticas terían que ir máis alá das persoas. Sí, depende do horizonte que manexemos. É un horizonte de 10 anos, non digo que non, pero eu estou falando dun horizonte de 2 anos. Eu creo que é difícil un experimento deste tipo sin proxecto definido, sen espacio político definido, é moi difícil mantelo durante moito tempo. Sí, pero con 200.000 votos... De momento, veremos que pasa. Esos son 200.000 que están hoxe e mañán deixan de estar. Que non conten con eles, entón, non? Así... Pura contingencia, non, mellor, sí. Non, a volatilidade é verdade, nos electorados... Neste caso, sí, vamos. Bueno, pois veremos como vai evolucionando esta crise, tamén os movimentos que se van producindo de cara ás europeas, a elaboración de candidaturas, e, bueno, diso xa falaremos con vosco noutro programa. Hoxe deixamos vos marchar, como sempre, con noso agradecemento. Grazas aos tres por estar conosco, a Jano, a Suso e a Arturo, un placer. Grazas a todos por seguirnos un día máis, que pasen moi boa fin de semana.